Boas tardes a todos. Estamos moi, moi emocionados os trasgos de Sarau Animación de estar neste momento tan especial, o encendido navideño da sede da Deputación de Pontevedra. Nadal, música e luz, e cor, relacións humanas, a búsqueda de momentos de felicidade, de relacións entre as persoas, e iso é o que queremos celebrar neste Nadal de 2022. Así que, sin máis preámbulos, imos a facer o que se fai nos acendidos das luces, que é contar de 10 a 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Thank you.